Unha cuestión que a mí me importa muitísimo é o tema dos dereitos sociais, non? Educación, sanidade e vivienda son temas prioritarios. Temos que garantizar que calquer ciudadano en Ourense teña cubertos esos dereitos. Por exemplo, unha bolsa do aluguer, non? Distinta que está facendo a Xunta, se que ainda está facendo, porque é malísima, chea de trabas para para alcanzarla, non? Estamos vendo hoxe que moitos orensanos se están quedando na calle. Non teñen dereito, non teñen diñeiro suficiente para comprar, pero tampouco teñen dereito para alugar, nin o diñeiro para alugar, nin teñen moitas cuestións. Pois o Concello que sirva de intermediario, que sirva para realizar esa bolsa de aluguer de verdad, que dé ese dereito básico de que a xente teña dereito a unha vivienda.